para que sea un porto en condicións, un porto con todas as da lei, e polo tanto eu creo que ahora mismo é que temos que pensar que o ferrocarril, o sea, o transporte do futuro é o ferrocarril. É o ferrocarril, porque por carretera se está xa enchendo as carreteras xa de transporte, non? E o ferrocarril e o mar, eu creo que vai ser, o sea, está sendo xa o transporte xa de futuro. Bueno, el corredor, el ferrocarril es prioritario, entonces para el Bloque Nacionalista Galego abrir vías de comunicación como sea y lo antes posible. Hombre, vamos a ver, un país aislado, unha comarca aislada, pois xa me dirás ti o que, non? No vale. Entonces, polo tanto, eu creo que nos temos que poñer o mismo nivel de todos e polo tanto, pois é necesario moito as infraestructuras tanto viales, ferrocarril como marítimas, como de todo, non? O sea, o porto exterior que se acabe xa a segunda fase dunha vez, que xa poidamos ter o ferrocarril ao porto exterior, eu creo que Ferrol con esas infraestructuras, eu creo que tanto Ferrol como a comarca, pues, darían un pulo importante. ¿No le da la impresión de que siempre estamos pidiendo lo mismo para Ferrol? Estamos pidiendo sempre o mismo porque nunca nos dan o que en boa lógica, en lei, merecemos, necesitamos. Entón, polo tanto, pois claro, tens que demandar sempre o mismo porque nunca che acaban de dar o que necesitas. Eu recordo que, claro, as demandas sempre son as mesmas, pero que por que temos sempre as mesmas demandas? Porque goberne quen goberne, tanto o Partido Popular como o Partido Socialista, cando chegan ao poder, se olvidan deste riconciño. Entón, polo tanto, pois teremos que estar demandando continuamente sempre o mismo. Dentro logo que é unha pena, pero é unha realidade. Es curioso, porque con todo o potencial que tenemos por onde estamos situados, sin embargo, al estar como estamos, no... Sí, temos un gran potencial, temos moito por descubrir, tanto en tema industrial, como en tema de turismo, como en tema de todo. O sea, tenete conta que unhas boas comunicacións, pois entonces abriría moitísimo máis o turismo. O sea, non solamente para a industria, sino tamén para o turismo. Entón, polo tanto, temos moito que todavía enseñar ao mundo o Estado español e o propio país de Galiza e, polo tanto, pues necesitamos esas infraestructuras que son necesarias, xa digo, para que se poida un mover pues, máis con máis rapidez, ¿no? Bueno, pasado mañana, vamos a cambiar ya de tema, hai pleno de la corporación e, bueno, non sabemos se tratará ou non, pero está aí pendiente de votarse el plan económico financiero. ¿Cuál es la posición del Bloque Nacionalista Galego con respecto a este plan? A posición do Bloque Nacionalista Galego xa é coñecida, non? Nosotros non apoiamos ese plan e o tempo nos veu a dar a razón, porque se o retiran, quere decir que non era un plan válido, que non era o plan que se necesitaba, non? E polo tanto, nosotros vamos a seguir na mesma posición de rechazar este plan económico financiero por varios motivos. Primeiro, porque é un plan que está agochando de un incremento do IVA ou do IBI, perdón, do IBI sobre o 10% no período 2010-2012. Está agochando de que ten unha suba indeterminada de tasas, tanto das que están ahora mismo en vigor como das futuras que vayan aparecendo. Está agochando de que se lle conxela o incremento salarial aos traballadores en un 0,3%. Está agochando de que se está comprometendo no período 2010-2012 as futuras inversións no Concello de Ferrol. Está condicionando a unha nova corporación que poida entrar no ano 2011. E o máis grave de todo é que está provocando unha regresión nos orzamentos municipales que nos poden chegar a ese déficit cero que son tan criticado por nós cando foron os orzamentos do ano 2008. Polo tanto, son, digamos, algunhas puntualizacións que nosotros consideramos moi negativas para o futuro de Ferrol. Polo tanto, este plan económico financiero non é válido, se demostrou porque o retiraron, eso quere dicir de que non. Foi un plan feito moi á presa, foi un plan que o plan se tiña que haber feito no seu día, no momento de aprobar os orzamentos tiña que haber se aprobado ou tiñase que haber levado o plan económico financiero, ou senón dentro dos 3 meses que marca a lei, e non agora a finales do ano 2009, cando xa non vai dar tempo a facer utilización deses diñeiros. Entón, polo tanto, eu creo que é unha forma máis da improvisación que ten
a mostra de improvisación que ten este goberno, non? Está improvisando continuamente, o sea, non ten unha política, digamos, progresiva, sino vai a saltos. E moitas veces, claro, a forma de facer esta clase de política é para poñer en evidencia tamén moitas veces as forzas da oposición. Mirade que malos son que nos están facendo retirar isto que tan bon é para a cidade. E é mentira. É mentira. Porque nós, se consideramos que é algo bon para a cidade, que teña a completa seguridade que nos o vamos a apoiar. Así demos mostras durante o que vai desta legislatura de que aqueles temas que tiñan suma importancia para Ferrol os apoiamos, pero tamén todos aqueles que consideramos que iban a ser perjudiciales, desde logo nos vamos a apoiar. E para nós, este plan económico financiero é perjudicial para Ferrol, para o presente e para o futuro. Por lo tanto, non vamos a apoiar. Lo que sí sabemos es que se necesita el plan, eso hay que dejarlo claro, ¿no? Una vez se aprueban esos presupuestos de 2009 es necesario tener ese plan, sin embargo, lo que usted dice, no se aprueban los tres meses, se viene a hacer ahora, ¿por qué? A nos se nos enganou. O Bloque Nacionalista Galego se nos enganou. Nosotros chegamos a un acordo para aprobar os orzamentos a finales do ano 2008. Xa tínhamos un acordo. Por que o goberno se retrasou hasta xuño do ano 2009 para aprobar os orzamentos? Por quen esperou? Por que esperou? Que condicionantes se daban para esperar? Non tiña necesidade de esperar, porque se daban unhas condicións que os puderon haber sacado a principios de ano. Porque había unha forza política que apoyaba, e ainda non sendo os 13 votos necesarios, había outra forza política que lle estaba dicindo por activa e por pasiva que non iba a votar en contra.